Antolín Faraldo foi un profundo católico, produto educacional do tempo que pasou coa súa nai, Francisca Antonia Soreicanda y Malvar, este último apelido que utilizaría Antolín como pseudónimo, e polas lecturas do seu louvado Padre Feijóo. O que Faraldo ve positivo para o país é a función social da relixión e os seus beneficios para o povo. E, precisamente, a relixión católica reservoulle o papel de ser un dos elementos de granito que deberán conformar a organización de Galicia. Antolín segue a tradición católica máis progresista, aquela capaz de criticar os dogmas contrarios á liberdade. Neste sentido, para el, a comprensión do cristianismo traerá o paraíso á terra. A súa mentalidade progresista entende que debería haber tolerancia religiosa fronte ao dogmatismo eclesial e liberdade de imprenta e opinión fronte ás políticas restritivas, neste senso, dos gobernos moderados. Reivindica o sufraxio pleno, os xurados populares e unha soberanía nacional depositada só nas cortes, arrebatando o poder político á coroa. O republicanismo de Faraldo creceu co tempo. Non está claro se, de vivir máis anos, tería dado o salto ao Partido Republicano, pero o que sí está claro é o seu compromiso férreo co concepto de liberdade. É ese compromiso o que en 1846 o empurra a opoñer a revolución á ditadura.